Galicia inicia o intercambio de datos co Instituto Social da Mariña para deseñar o protocolo de vacinación dos mariñeiros da súa frota, tras recibir a autorización do Goberno Central. A Xunta está a manter contactos co Instituto Social da Mariña co obxectivo de intercambiar datos e organizar a logística necesaria para iniciar o antes posible a vacinación contra a COVID-19 das tripulacións da frota galega. As conversas entre a Consellería de Sanidade e o ente dependente do Ministerio de Seguridade Social, Inclusión e Migracións prodúcense despois de que o Ministerio de Sanidade autorizase o inicio do protocolo necesario para inmunizar os profesionais do mar. Galicia confía en que nos vindeiros días se poida deseñar o procedemento a seguir e que comece o antes posible a administración das doses. Trátase dun asunto no que o Executivo galego levaba solicitando dende febreiro que se actuase con celeridade e no que sempre actuou coa máxima lealdade institucional, respetando os protocolos que se aprobaban nos consellos interterritoriais do Sistema Nacional de Saúde. A autorización do Ministerio de Sanidade supón o inicio do protocolo para optimizar a vacinación dos mariñeiros da frota galega, no que a Xunta precisa acceder aos datos dos que dispón o ISM, como o censo de todos os profesionais do mar para que o proceso se realice do xeito máis áxil e eficiente. O Executivo galego entende que o proceso de vacinación dos mariñeiros debe comezar polas frotas de altura e gran altura e continuar pola baixura tendo en conta as especiais características do sector. En moitos casos son barcos que realizan mareas de máis de 10 días, non contan coa posibilidade de atención sanitaria inmediata, ao tempo que se enfrontan ás dificultades para manter as distancias de seguridade. Ademais, algunhas das súas campañas son estacionais, polo que non é posible o confinamento das tripulacións, póndose en risco a rendibilidade das embarcacións. Precisamente, as estancias longas en alta mar limitan tamén a disponibilidade dos mariñeiros para acudir á subministración da vacina, polo que Galicia defendeu dende o primeiro momento a posibilidade de destinar o soro dunha única dose a este colectivo, unha cuestión que se concretará finalmente durante o deseño da estrategia de vacinación do sector. O Executivo galego lamenta que o Ministerio de Sanidade tardase en comprender as peculiaridades do traballo do mar e lembra que o sector foi declarado esencial durante a pandemia, malia non ter máscaras de protección, nin poder manter as distancias de seguridade a bordo. Saiu todos os días a faenar para que non faltase alimento de calidade nos mercados.